Hoy nos encontramos en el pueblo de Lorenzana, donde os vamos a dar a conocer la historia y la elaboración de un producto básico en nuestra alimentación, el pan. Dicho producto se elaboraba en las casas para el consumo propio hasta la creación de establecimientos que se dedicaban exclusivamente a su venta. Hoy Rafael Cabaleiro, el dueño de la panadería Nelly, nos va a contar su día a día en su empresa familiar y los cambios que ha sufrido desde que su abuelo la fundó. Buenas tardes, Rafael. ¿Cuándo se fundó la panadería Nelly? Bueno, a panadería Nelly fundouse en 1985, collendo o relevo dos meus avós, Jesús e Genoveva, que xa tiñan desde o ano 1948. ¿Cómo fueron sus comienzos? ¿Solo trabajaban tus abuelos o contaban con ayuda? Os comenzos da panadería foi cos aforos que trouxo da Argentina, montou un forno, no taller de seu irmão, fixo unha amasadora para axudarlles a amasar, e entón foi cando empezaron a facer o pan para a venta. Tamén incluso cocían para os veciños que lle traían o pan feito da casa. A axuda sempre tuveron, que foi a axuda dos fillos, e despois había naqueles tempos xente que viña incluso a traballar pola comida. ¿Qué te llevó a continuar con este negocio? A min sempre me gustou moito a panadería e a pastelería. De feito, cando era pícaro xa lle axudaba a meus abuelos a cocer, a repartir. ¿Hay alguna diferencia entre el proceso de elaboración de pan antiguo y actual? Hai algunha diferencia. O básico é moi similar. De feito, agora estáse volvendo ao pan artesán de como se facía antes, ou polo menos o máis parecido posible. O que pasa é que agora o traballo é máis cómodo, porque estamos máis mecanizados, e entón permítenos facer máis variedades de pan que se facían antes. ¿Qué otros productos ofertáis además del pan? Además do pan, ofertamos produtos de bollería, pasteles, tartas, empanadas de todo tipo, produtos de temporada como o roscón de Reis, rosca de Santa Cruz, rosca de Pascua, produtos de carnaval, cañas, orellas, osos, mazapás, tarta de fabas e empanada de fabas, que isto foi unha das últimas creacións que fixemos, sobre todo para saltar a faba de Lourenzá. ¿Podrías contarnos cómo es el día a día de un panadero y cómo se organiza la panadería? A panadería organizámosla da seguinte maneira. Por noite preparamos pan, empanadas e todos os produtos que temos para a venta. Pola mañá cedo empezan a vir os repartidores, axudámosles a cargar os coches para repartir polas aldeas. Despois preparamos para o despacho, para a venta aquí no pueblo. E seguidamente, despois de vender polas mañás, pois preparamos polas tardes os formentos e as fariñas e todo o necesario para o día seguinte e miramos as encargas que temos para ir preparando se temos algunha cousa extraordinaria. Vuestra panadería es la única que abre los domingos en este pueblo. ¿Se nota un aumento en las ventas? Si, se notas un aumento nas ventas porque era unha demanda da xente por comer pan fresco e unha axuda para o negocio. E como a competencia é grande, pois todos temos que ir mirando polo negocio. ¿Cuáles fueron los cambios más alentables desde la fundación de la panadería hasta hoy en día? Os cambios máis fundamentales foron que antes, máis que nada, había moita necesidade e facíase un tipo de pan nada máis. Aquí nesta panadería incluso se fixo o que lle chamaban o pan de tasa, que era na época da guerra da posguerra, na cal había un racionamiento polo goberno daquel momento, que daban unhas cartillas e dabanlles o pan según as familias, según os membros das familias que eran. E iso estaba racionado e tasado. Tamén se usaba moito o pago en especie, é dicir, que se cambiaba pan pois, por fincas, por montes, por cereales, por moitas cousas. Iso pasou á historia e agora permítenos facer moita máis variedade de produtos, non hai necesidades que había antes.
día antes preparamos a masa madre, que consiste en amasar o fermento ca fariña e o sal. Como ya habéis visto en este reportaje, la vida de un panadero es muy sacrificada. Hay que madrugar y trabajar muchas horas para que nosotros como consumidores podamos disfrutar del pan y de otros muchos productos. Al igual que en otros trabajos, no nos damos cuenta ni realmente valoramos el trabajo y el esfuerzo de las personas que lo realizan. Ahora cuando comamos pan veremos que detrás de ese trozo hay un gran esfuerzo.